O calzado tipo barefoot ou o que é o mesmo, o calzado que busca a sensación de andar descalzo, gaña presenza nas tendas e nas rúas. Deronse a coñecer como uns zapatos cómodos para os nenos cando comezan a camiñar, pero nos últimos anos o seu uso estendeuse tamén aos adultos. Os podólogos aseguran que acomodar os pés nesta clase de zapatos e zapatillas pode evitar algunha dor de lombo, aínda que advirten que non son para todos e que debemos empezar a poñelos de xeito progresivo e non dun día para outro. Me lo recomendó mi hija. Ambas somos médicos, pero yo, pues, digamos que no cumplía mucho con lo que debía, no era muy respetuosa con el calzado. No tengo molestias de espalda, camino mucho mejor y estoy mucho más cómoda. A sola fina e flexible permite que os pés sintan o chan e se movan libremente, que activen os músculos e que camiñemos cunha postura natural. Este é un calzado que lle chaman barefoot, que a sensación é como camiñar descalzo para protexer o pé, que é o ideal como nacemos, que nacemos descalzos e que bueno, vamos modificando a pisada con calzado convencional bueno, como volver a raíces un pouco, non? E por saúde, sobre todo. Os barefoot son tendencia, tanto que mesmo hai zapaterías como esta que abriu hai un mes especializada son neste calzado de punteira ancha. Estou encantada coa acollida da xente, cada vez máis familias son conscientes do que pode afectar a pisada e dos problemas que pode ter a nivel saúde bueno, pois os pés que son a base. Pero será esta outra moda pasaxeira ou realmente ten beneficios para a saúde? Nos nenos é moi ventaxoso, xa que o desarrollo dun bo calcáneo sempre necesita ese impacto co chan. Se nós nos metemos nun calzado con unha amortiguación no talón non fai que o desarrollo sea tan bo. A podóloga advirte que os adultos precisarán adaptación a este calzado. Ten que ser unha transición moi progresiva, se non hai un cambio moi grande. Pode ter incluso problemas de musculatura. A pasar a terrenos duros irregulares pode haber un risco de traumatismos e demais. Xa, por exemplo, persoas con diabetes ou algún tipo de patoloxía tampouco está moi indicado. En moitos casos, unhas soletas solucionan os problemas de adaptación a andar con liberdade nos pés.